Cando sabías que, cando soubemos que viñas ti, houve unha persona ali na oficina, chamalle guionista, chamalle manillar de bicicleta, que dixo, ahora mesmo Lucía é a noiva de Galiza. Ai, que bonito. Ves? É que son xente que fuma rotuladores carioca. Que poético, e... No, pero sí, é verdad, porque por toda a xente que ve a televisión de Galicia, que se enamora de ti en Luar e en Serra Moura, se enamora como profesional, pois é un pouco a noiva de Galicia. E deso che quero falar agora. Porque como noiva, como rapaza, como chavala, chavala ainda se usa eso, ainda hai xente que chama chavala. Xa pouco, ¿verdad? Quero que tú... quería facer un estudio sociolóxico enseñándoche problemas que nos pasan aos chavales. Ajá. Me tomeo en chaval, ¿eh? Entón, aquí está o meu amigo... Oi, chaval amigo, un aplauso para Xosé Antonio Tourillán. Un aplauso grande. Ti quédate aí. Ti quédate aí e aquí van pasar cousas que nos pasan aos tíos. E ti vouche pedir a ver que me expliques por que nos pasan estas cousas. Porque vas ver claramente que o que nos pasa bicho 50.000 veces. Contesto ligoteo, entendo, contesto, ¿no? Discoteca, contesto vale, por aí, vale? Vale. Entón, vamos facer unha cousa que... Débeme ver guapo, como di, contesto ligoteo. Cousas que pasan... Hola, sí, un, dous, probando. Cousas que pasan habitualmente aos tíos e que tú nos digas por que nos pasa isto, vale? Vale. Okay. Estamos na primeira. Somos dous amigos, tú por que te descubate? ¿Por qué os paguéis? Vale. Esas chicas no nos pasan. Gastacha con sumisión xa. ¿Estabas aquí o estaba ahí? Yo aquí. Ahí, vale. Somos dos amigos que estamos en la discoteca bailando, ¿vale? Correcto. Vale. ¿Estamos? Venga. Acción. Como me gusta esta canción, ¿eh? Gústache, a mí mólame moito, non podo parar de bailar, ¿eh? Eu estou vendo un problemita xa, ¿eh? Mira. Roberto, mira pa aí esa de atrás. Seguro que é un moscón, a vira por nós. Hola. Aí atrás, aí atrás. Cada vez estás achegando máis, ¿eh? Te fai como que non está, ¿vale? Hola. Encántame esta canción. Qué guay. ¿E vos vides moito por aquí? Mira, solo estamos bailando, ¿sabes? Sí, pero bueno, mellor querías... É que non ves que... Podesme deixar tranquilo que estamos bailando. Stop! Por que facemos esos tíos? Por que cando estamos bailando, mátanos que nos veña unha chavala e dicir, queres tomar un cubata que te invito? No, estamos bailando, por favor. Que... Por que nos pero pasa? Tampouco ese tono así tan agresivo, tampouco. Pero que nos pasa... Eso xa é a quinta vez que pretendedes o baile, non? Cantas veces bicho nunha discoteca, verdad? Que hai uns chavales bailando... Xa ves o peor deso? Que? Perdese que non ides a primeira presa. Quen? Perdese que non, xa vimos 360 grados, que levades recibindo rechazos desde a primeira da discoteca, entón, cando eres a número 25, xa non hai maneira de que iso funcione. Entón, a mala cara é por eso, porque ides a todas as presas, non hai forma. Carallo. As veces, as veces. E tamén é certo que ás veces as tías saímos a bailar. Sí, sí. Os tíos sempre salimos a bailar, por eso xo dicía. Sí. As tías, sabes? Vouche poñer noutra situación. Mentre con os compañeros poñen a barra, dous tíos que están a barra tomando algo. Vale? Correcto. Ponte na situación. Estamos os dous, cale o meu. Este home sempre se dá o menos cheo. Están os dous. Están os dous tomando algo na barra, tranquilamente. Está sonando a música e pasa o seguinte. Acción. Tomaremos outro. Non. Pois eu estou, a verdade, que xa me... Hola, guapo. Hola. Pois... Queres tomar algo? Invítate a un cubata. Non podo, gracias. Veña, o... El ojo, veña, anímate, que invito eu. Pero non ves que estou cun amigo? Stop!
Isto nun home non o viñeu jamás. En lo que... Creo que é a primeira vez na miña vida que escoito isto. Que xa non sona nin sintácticamente correcto, verdad? É como extraño. Por que facemos os homes isto de... Estou con amigo, entonces non podo deixar solo. Millemos xuntos, volvemos xuntos. E que ás veces o que a cobra visual non se entende ben, hai que especificar un pouco máis, non? Este amigo rescatavidas que todos levamos... Amigo salvavidas, que levas posto, non? Supoño que agora xa non se fai así, porque eu acórdame da miña época que éramos moi brutos. No, isto é serio. Na miña época, cando eu era aficionado a este tema... No, é verdade, éramos moi brutos e sí que de moi mala educación. Seña homo, muller, páxaro ou lagartija, que haxe dúas personas e que lle digas a unha tabala, estou con mi amigo. E que dai. Vamos agora... Utilizamos todos alguna vez. Vamos a algo romántico. Ai, sí. Sí. Isto gusta máis. Están cenando, acabaron de cenar, non? Nun restaurante, están enamorados, xa, bueno... Isto normalmente pasa cando levas tempo xa de mozos, non? Vale. Acabaron de cear, vale? Entón son eu, camareiro, por exemplo, e chego aquí, xa acabaron de cear, e digolles. Bueno, algo de postre? Ai, eu non. Sí, unha tarta de queixo. Tarta de queixo, moi ben. É que eu non quero perder a línea, que estou engordando un pouquinho. Pero se estás moi ben, ó. Ben, a tarta de queixo. Aquí ten. Moi amable. Gracias. A ver, déxame probar un manequín. Amor, pedimos outra. No, eu non quero, eh. Outra culleriña mellor, porque así ti... Eu non quero postre. Stop. Non lle vedes ao lado romántico. Compartir culle... Non igual. Non igual. E ata nos parece que engorda menos do outro. Xa, muller, pero polo menos pedir outra culler distinta. Se despois xa vas compartir todas as bacterias que máis dan, non? Non, porque está ben que non queiras postre, pero non me comas do meu. Vamos agora de tiendas. Uf. É un tema xa moi delicado. Un tema complicado. Tema de compras, tema de comprar roupa. Entón, temos a seguinte situación que están acabando de poñer os meus compañeros, que é que a parexa, tamén mozos, pois foron de compras, non? Isto pode pasar mozas, matrimonios que leven 80 anos, mozos que leven 3 meses, van para calquera. Vamos a ver que é o que pasa, a ver se recoñeces isto. Acción. Veme un pouco estreita de hombros, non? Sí, sí, moi ben, moi ben. E hasta me... Parece que me fai máis gordo. Se cadra menos entallada, verdade? Non, que va. E o color? Gustaba... O color que che parece este color? Ese color sentache moi ben. Sí. E non che gustaba máis a que provei antes que esta? Onde verá aquí un lugar para sentarse? Mira, se non tens ganas de vir, é mellor que quedes na casa, eh? Stop. Isto pásanos moito aos homes, eh? Bueno, eu neste caso identifico-me máis con a parte de... Con a parte dela? Sí, de... Coño, que caírase, vámonos aquí. Agora hai aparcamaridos nos centros comerciais, este problema acabouse, sí. E onde se aparcan os maridos? Pois hai unha sala que se chama aparcamaridos, entón ti vas de compras e deixas o marido aí... Deixas o marido ali aparcado. ...whatsappeando ou o que este amacendo. Eso había antes, chamábanse bares. Pois aquí... Pero bueno... Non xera nada, pero... E que ir de compras é un rollo. Non lleves o romanticismo por ningún lado. Poste, por exemplo, a mí non... Faltou unha cousa, eh? Non sei se acabamos coas compras ou ainda queda. Que falta? Porque hai algo moito peor cando vas de compras que a frase de me hace gorda. Esa é a frase máis crítica. Pero como pregunta ou como frase? Como pregunta, a que pon un compromiso para ir a outra parte. Aí non hai resposta correcta. Non hai resposta boa. A única resposta boa que pode haber é as 4:15. É a única... Moita gracias, un aplauso, vai comigo.